estamos implicados a nivel europeo. O Parador de Monforte alberga dende hoxe o primeiro Seminario Internacional de Experiencias no ámbito do turismo. Trátase dun pioneiro encontro no que se dan cita profesionais do sector turístico de Galicia e do norte de Portugal para afondar sobre o sector turístico. Está impulsado polo eixo atlántico do noroeste peninsular, logo de que o Goberno da Deputación decidira presentar a súa candidatura xunto ao Concello monfortino para ser a súa sede. A idea é a promoción turística da provincia en Portugal como país veciño cun gran potencial de posibles visitantes. Tamén a celebración de encontros con expertos internacionais nos que intercambiar coñecementos. O presidente da Deputación de Lugo, Darío Campos, presidiu hoxe a apertura do seminario xunto ao alcalde de Monforte, José Tomé. Conde sinalou que este encontro internacional é unha ocasión única para promover no país luso a riqueza única do conxunto do territorio lugués, así como para aprender e intercambiar experiencias e coñecementos sobre o sector turístico en Portugal, país no que o turismo é motor de recuperación económica. Este país triplicou nun ano a xeración de emprego no sector. Hoxe en Portugal o turismo xera 53.000 postos de traballo máis que fai un ano. Neste encontro estudaránse ademais as fórmulas que fixeron posible esta gran evolución no país veciño grazas ao turismo e a posibilidade de aplicalas na provincia. O Seminario Internacional conta coa participación de axentes do sector turístico como o Consorcio da Ribeira Sacra e outros representantes do sector privado e do institucional. Pero é que non pode solo tomar medidas ejecutivas, sino